é a primeira vez que se vai tocar. O sea, unha peza que se fixo para que estrenáramos nós, co cal ide ser os primeiros en escoitala, nós vai ser a primeira vez que tocamos en público. E por que vai ser especial para min? Pois porque é composta por unha persona a cal teño moito cariño, somos amigos fai moitos anos, incluso, podríamos decir que máis que amigos somos irmáns, ou un pai e fillo non, porque non hai tanta distancia de edad. E é especial por eso, porque tuve a suerte de tocar algún estreno del, pero nunca dirixilo, e teño máis suerte aínda de porque xe está aquí no medio. Entonces, Xosé Carlos, non sei onde andas, espero non estropeala moito, vale? Non sei onde andas, levanta unha man, espero non estropeala moito, vale? Moitísimas gracias. Damos cho antes, por si sale mal, sabes? Que non te queixes moito, así xa estás. O dito, fai moitísimos anos que nos conocemos, para min é un placer, un orgullo e evidentemente esa tensión. A obra vai sobre un poema de Manuel María, dos poemas que ten a Compostela, e trata, un home atormentado por unha serie de cousas e non vamos a dicir nada máis. A ver se vos notades ese tormento na obra. Vale, home. Son os nervios e a tensión de directo. Temos solista, a voz, e que senón ese poema a ver onde queda, vale? Musicado está moi ben, pero sin a letra igual non tanto. Sinto, claro. Non pasa nada.
Quémolle esa choiva largacía que me cai na carne e na conciencia, con vontade de laio non laiaba.